Hai 175 anos o Concello de Santiago decidiu crear o que daquela se chamou a Ronda da Guardia Urbana. Ao longo destes 175 anos, ás veces con diferentes denominacións, a Policía Local, a Guardia Urbana, a Guardia Municipal, formou unha parte inseparable da vida da cidade. Na ordenación da vida diaria, na ordenación do tráfico, na venta ambulante, non é imaginable a vida de Santiago e probablemente de ninguna outra cidade sin contar con esa presencia tan habitual e tan entrañable que supoñen os diferentes corpos de policía local. En 175 anos a cidade mudou moito, medrou en habitantes e tamén en número de visitantes. O corpo foise adaptando con éxito a todas estas etapas e circunstancias, respondendo ás necesidades da sociedade en cada momento. Ao longo deste tempo, fomos varios os concelleiros que tivemos a sorte de dirixir este departamento. Estou seguro que falo en nome de todos cando digo que é un orgullo ter esta responsabilidade. Facedes fácil o noso traballo. Tuve a honra no ano 1987 de ser designado concelleiro delegado de Seguridade Cidadán e, polo tanto, da Policía Local. En aquel momento, o xefe da Policía Local era José Carril, un funcionario entrañable co que traballamos varios anos codo a codo. Despois se incorporou José Fidalgo. Máis adiante traballei con Norberto Villaverde, máis adiante veo José Manuel Traba, hasta chegar ao novo xefe que é Silva. Bueno, foron casi 36 anos de relación moi intensa e moi directa. Estou moi, moi orgulloso de haber pertenecido á Policía Local de Santiago de Compostela. 175 anos aluman a historia da Policía Local de Santiago de Compostela. É para min unha honra vivir este momento á frente desta organización, dirixindo un equipo humano que día tras día dá o mellor de sí para estar á altura dos requerimentos da nosa cidade universal. A Policía Local para min é a miña profesión, desde fai moitos anos. Desde que non nos tiñemos casi medios de locomoción, moi antigos, a todo o progreso e ter vehículos automáticos. Pois para min máis que un posto de traballo, pois é unha experiencia nova cada día, unha experiencia diferente, sobre todo de servizo público. A min gustoume sempre moito o meu traballo e disfruteino moito, moitísimo. Porque este traballo non é monótono, sempre, cada día, hai cousas distintas que facer, servicios distintos, aprendes tanto personalmente como profesionalmente, sempre che dan as axudas necesarias. Aínda que en ocasións é duro, na maior parte das ocasións é gratificante, porque ves que podes chegar a resolver os problemas dos cidadáns, efectivamente, en moitas ocasións, ves ese agradecemento cara aos actos que nos realizamos. Ao final é o que te levas a casa, esa alegría de saber que axudas ás persoas. Os problemas nunca se levan para casa, as malas experiencias, pero o que é gratificante para un policía local é axudar. Entón, se podes axudar, pois por que non facelo na casa cando estás como cidadán? Estamos para axudar. Entrei no ano 84, fai moitos anos, 39 anos. Bueno, ao principio foi un pouco difícil, foron momentos difíciles porque era un ano de fai moitos anos e os homens daquela eran un pouquinho máis machistas que agora. Pois eu, como muller, non veixo ninguna diferencia neste corpo de policía local. Son a máis, sempre me fixeron estar cómoda, unha compañeira máis, contan comigo para todo, non veixo ninguna diferencia. O cidadano primeiro que chama, se ten algún problema, é a Policía Local, sin lugar a dúdas. Pero en Santiago, a Policía Local
é todo. Chamante por todo, pregúntanche por todo, todo. Somos todo para a xente de Santiago. No momento que chamas ao 092, automáticamente eres sempre oído e escoitado. Así pois, somos os herdeiros das obrigas que asumiron os nosos compañeiros fundadores do Corpo hai 175 anos e que día a día se viñeron materializando no desempeño do traballo que homes e mulleres desenvolveron durante este tempo buscando a mellora da calidade de vida dos nosos veciños e visitantes. Eu nací cun uniforme na casa. Meu abuelo foi policía local, a persona máis importante da miña vida. Meu abuelo sempre me dixo que fora honesta, que cumprira co meu traballo, que non me deixara pisotear, pero que tampouco non fora demasiado fuerte, porque ele sabe que tiña un carácter fuerte. Cando quito o uniforme, se hai algún problema, sempre estás atento ou intentas axudar, veste como se tiveras o uniforme. Faría un chamamento á xuventú que é un bo traballo, bonito, agradecido, a veces non sempre é moi agradecido, pero sí é agradecido, e lle recomendaría á xuventú que se preparara e que se presentara á policía local. É moi bonito, van a quedar contentos. Pois o consello que lle daría á xente nova é que non é a prisa, senón facelo ben. Para os que veñen detrás, aconsellolle que veñan con ganas, con ganas de aprender, que isto é un servicio caro ao cidadán e teñen que dar o mellor de sí. Que sean leales, que sean sinceros, que atendan ao cidadano e nada máis. Pouco máis podo pedir porque veñen da academia, veñen completamente ilusionados e moi preparados. Temos a obriga de entender e preservar a herdanza recibida, pero sen esquecer que nunha sociedade tan vertixinosamente cambiante e que cada día lánzanos novos desafíos, o futuro ten que ser o noso verdadeiro reto. Parabéns a todas e todos polo voso grande esforzo e dedicación. Quero aproveitar esta extraordinaria oportunidade que nos ofrece o 175 aniversario da creación do Corpo da Policía Local de Santiago para felicitar a todas e a todos os funcionarios que integran o cadro de personal polo seu excelente desempeño, polo labor que veñen desenvolvendo e desearlles moita sorte para o futuro. Tuve a inmensa honra de participar daquela como concelleiro delegado no 150 aniversario en 1998 e confío que a celebración do ano 2023 sea ainda máis extraordinaria e máis atractiva e máis exitosa do que foi aquela. Parabéns a todas e a todos. Moitas grazas.